A Deputación de Pontevedra ofrece a súa colaboración no arranxo do terreo de xogo do Estadio de Pasarón, que arrastra graves problemas no sistema de drenaxe. Por parte da Diputación, xa digo, hai o compromiso do vicepresidente e xa con exemplos houbo esa colaboración para unha mellora dun césped que o require. Isto xa é un tema por o risco de lesións dos xogadores, do espectáculo, pero tamén de imaxe. Estar aquí o sábado ou calquer outro día, estar vendo por toda España este campo, pois tampouco non deixa nun bo lugar, que era o que quereríamos todos a Pontevedra e a provincia. Así as cousas, o presidente apuntou que o Concello é o titular do estadio, polo tanto, dixo López, correspóndelle ao goberno local iniciar o procedemento administrativo para explorar as vías de colaboración para resolver os problemas do céspede. Nos vamos a axudar, e xa o fixemos na última mellora que houbo aquí do estadio. Por lo tanto, eso ten que ser unha iniciativa municipal. É como se aquí, no campo de fútbol de Príncipe Felipe, que é 100% da Diputación, nós lle pedimos diñeiro ao Concello, á Xunta, non, mira, podemos pedirlo, pero de entrada é nuestra responsabilidade. Pola súa banda, dende o Pontevedra Club de Fútbol, a súa presidenta asegurou que están a traballar no proxecto da reforma integral da drenaxe para trasladalo ás administracións. Están agardando as administracións, especialmente a Deputación ao Concello de Pontevedra, para que dende o Pontevedra Club de Fútbol fagamos unha proposta de cuáles son as actuacións que debemos hacer agora para que eles as poidan abordar. Cando nos lles demos o plantexamento, entre eles falarán para ver que parte cada quen vai asumir da reforma. Hoxe, ademais, Deputación e Club renovaron o convenio anual de colaboración. No seu marco, a Administración Provincial achega 160.000 euros, sendo un dos principais patrocinadores. Eu o que quero é reafirmar ese compromiso da Diputación co apoio aos clubes. Xa sabedes que a Diputación ten as portas abertas porque a colaboración é fundamental neste eido, porque todos sabemos que o mundo do fútbol, pois ás veces nestes clubes, nestas categorías é deficitario. Nos sós non podemos facelo todo, non? López anunciou tamén que a Deputación instalará unha pantalla xigante o vindeiro domingo diante do Pazo Provincial para seguir o partido dos granates contra o Tenerife. Un encontro no que poden pechar a clasificación para a fase de ascenso á segunda división.